A idea do programa presentado esta mañá en Noia nace a raíz das mesas de participación levadas a cabo pasado ano no proceso do Pacto Local polo Territorio Costeiro Sostible que está levando a cabo o GALP Fisterra Ría de Muros Noia, artellado en tres grandes eixos, como son o medio mariño e costeiro, o medio ambiente e a paisaxe e a atención á diversidade e a inclusión social, os que se suman tamén como temas transversais o crecemento económico e o turismo. En este territorio o que nós temos que facer é concienciar un pouco a poboación xoven da importancia do medio costeiro, da importancia da paisaxe e da importancia que o desenvolvemento se ten que levar a cabo con principios de inclusión social. Entonces, de aí saleu a raíz a idea de impartir este programa educativo. O programa educativo xa lle foi presentado á totalidade dos centros educativos destas dúas comarcas, tanto a de Fisterra como a de Muros Noia, para poñelo en marcha durante o vindeiro curso escolar. O colectivo escollido son os alumnos de segundo de secundaria porque nos parece unha idade idónea para comenzar esta sensibilización e queremos fomentar en eles, en primeiro lugar, unha corresponsabilidade do territorio, co territorio onde naceron e co territorio onde queremos que sigan vivindo. No proxecto que desenvolverá a empresa Arenaria, con gran experiencia neste tipo de iniciativas, colaboran tamén a totalidade dos concellos, o Parque Nacional Marítimo Terrestre das Illas Atlánticas, a Fundación CEDMAR ou a Asociación de Oceanógrafos de Galicia. A parte pública, a parte dos concellos sobre todo, pois nos parece moi acaído e moi interesante que se traballen estas temáticas e sobre todo que se traballen coa xuventude, non? Porque si está claro que é importante concienciar a toda a cidadanía da conservación e do desenvolvemento sostible do noso medio, está claro que máis importante é aínda coa xente moza, coa xente xoven. Creemos que a divulgación científica e os eixos de actuación deste proxecto van a ser estratégicos para o territorio porque ao fin e a cabo supón desenvolver ferramentas que son moi poderosas para xerar na poboación unha sensibilización, un apego, un coñecemento máis profundo do que temos no territorio que ben sabemos por experiencia que acaba desenvolvendo accións por parte da poboación de concienciación, de desenvolvemento sostible e iso é, ao fin e a cabo, das finalidades fundamentales do GALP.